Gonzalo Durán visitou este xoves o colexio de Corón. O centro educativo vilanovés foi sometido a unhas pequenas actuacións durante o verán. Y bueno, concretamente vinimos aquí porque aquí teníamos un problema en este pabellón, que había humedades, se filtraba humedades en el cielo raso, tenía riesgo de caída, se ha eliminado el cielo raso, se ha saneado con el techo de nuevo y bueno, por lo que vemos que estos días ya llovió, pues no hay ningún problema de humedad, aparte que bueno, hay una garantía detrás de esa obra, ¿no? Unha situación que se repetiu no resto de centros educativos da localidade, tal e como explicou o edil de Cultura de Vilanova, Manuel Sineiro. Este verán, como todos os veranos, actúos en todos os colegios. Aquí o máis gordo foi poñer as proteccións das columnas. En Tremuedos aislou a aula de infantil, hubo que levantar o piso, volver a poñelo. En San Miguel pintouse toda a parte de arriba, máis modelouse o que é a pista deportiva. No Xulo Camba tuvemos que dividir unha aula para facer de dúas aulas unha, porque cada vez co conto dos desdobles dos grupos aparecen grupos máis pequenos, fan falta máis espacios. Despois o de sempre, pintar, reparar cristales, reparar persianas, todo o que máis ou menos nos van pedindo desde os colegios. Esta inversión foi financiada con cartos municipais e suman un custe de algo máis de 35.000 euros en todos os colexios do municipio.